Como era o meu abuelo? Era alto, delgado, como... Un condenado? Era un señor moi bo e moi emprendedor de negocios. E queríalo moito? Bastante. Bastante? E por que? Que lle pasou? Ele estivo no hospital? Por non se cuidar. Tivo a... como é? Tivo diabetes, non? Diabetes, moito tempo. Pero gustaban as galletas e gustaban as cousas que non debía comer. Despois colleu-na, despois pasou nas letras. E despois a circulación, despois quedou sin luz, despois quedou sin unha perna. E despois estuvo así unha temporada, e despois un día doulle un ataque cerebral e morreu. E como foi o da panadería? Como se montou? Pois porque viña o de Arca e tríano o pan, e dixo el, pois, conforme ti me traen o pan, eu podo montar unha panadería, polo menos traballo para min. Estou dando a ganancia aos demais. Pero primeiro estivo o bar, non? O bar estuvo sempre, non ten nada que ver o bar que a panadería. Desde cando? Sabe, Dios, xa os teña meus ojos. O bar, Sí. E a panadería non foi así que mercou un forno? empezou cun forno, despois dous. E despois, non creo máis dous. E despois empezou ele a montar negocios, ou sea, despachos. E despois xa foi a por maior. E como facía el? Se sentaba nun sitio? Non, el poñese na calle mirando o reloj. Mirando o reloj e dicía, Tanjeiro debe estar mal da cabeza. E era porque miraba a xente que pasaba, pero xa era bo sitio para poñer un negocio. Era moi bo negociante? Sí. Bo demais, non? E que, tivechedes tres fillos, non? 4. 4. Un morreu, a nacer. 2 homes e 2 mulleres. E cando lle preguntaba como faz Tanjeiro, cando queirades vide xunto de min que vos fago un neno ou unha nena. Dicía ele. E como era? Non digas nombres. Unha enfermeira, outra no bar. Sen nomes, non digas nomes. Unha filla de enfermería que estudiou, outra no bar e outro estudiou en peleteira, despois meteuse panadeiro. E é moi duro ter un fillo? É a bonda. Sí. Ainda despois criálo ainda é peor. Pero doe moito. Foi a bonda. E se queres parto sin dolor, tens que pagar. E ti levabas ao bar? Por remedio. E gustábache? Ao primeiro non, pero despois sí. A ti o que che gustaría era ser peluquera, non? Bueno, peluquera, cando era esa tontería das muñecas, pero... E montachedes esta casa? Esta casa eu non montei montarla. Pero de quen eran os terreos? Só de todo. Da familia? Os Tanjeiros. Os Tanjeiros. E por que se lle chamou Tanjeiro ao abuelo? Pois, non sei, porque unha vez, cando eran os carnavales e viñan a xente de máscaras e viñan ali, ele estaba arrancando un tanje de porcelana poñéndolle un parche. E dixeronlle, que estás facendo? Poñéndolle un parche a este couso, a este tanje. Tanje. Que as tazas de cerámica, non? Non, as de porcelana, non cerámica e barro, pero as de porcelana, nós aquí non temos ningún, pero había tanques con asa, eran de porcelana, e el gustaba romper un e estaba lle follendo un remache deses, e que estás facendo? Arreglando un tange. E polo tange. Hasta na Argentina conocen os tanjeiros polo nome. Cantos irmáns eran os do abuelo? 9. 9. A ver se te acordes. E foron 14. Foron 14. E vos cantos fuchedes? Ti... Nós 15, pero nomás fomos 4. 4. Como se chamaban os irmáns do abuelo? Felipe, Ramona, Socorro, Victoria, Pepe, Manolo, Pepita e Honorato. Falta non sei que. Vitoria. Victoria Sánchez. E de vos, como vos chamabades?
Ti, felicidade. Juanita, felicidade, e virtudes e Antonio. Bueno, pois, dalle un biquiño. Outro. A todos. A todos, todos, todos.